Trago-vos dúas novas sobre oposicións. A primeira é que mañá, 11 de xaneiro, hai unha rolda de prensa do conselleiro sobre a oferta pública de emprego do ano 2022. Non é a convocatoria, non estamos falando de convocatoria, estamos falando da oferta pública de emprego, é dicir, ese documento que se publica no DOGA que contén o número de prazas totais que van ir á oposición, tamén sen especificar especialidades. Quen sabe se mañá o conselleiro tamén nos fala de especialidades ou tamén nos fala de se vai convocar a oposición antes do Real Decreto, despois do Real Decreto, é dicir, todas esas dúbidas que todos os opositores e opositoras tedes, a ver se mañá queda algunha resolta. Pero o que é si fixo é que mañá hai unha rolda de prensa do conselleiro para falar da oferta pública de emprego. E a segunda noticia que vos quería comentar é que xa teño data e hora para a entrevista que lle vou facer a Suso Bermello na miña canle de Twitch. Informareivos desta entrevista mañá aquí mesmo.